Ola, como están? O alcalde de Santiago asegura percibir o apoio da Rúa despois de que a Audiencia Provincial rexeitara o recurso presentado polos 7 concelleiros procesados no caso Adrián Varela. Ángel Currás reiterou o seu convencemento de que os edís van ser absoltos. Por iso, o rexedor négase de pleno a falar dun plan B no caso de que a sentenza sexa condenatoria. O alcalde de Santiago segue tranquilo ante o inminente xuízo a 7 concelleiros acusados dun delito de prevaricación polo caso Adrián Varela. Ángel Currás reitera o seu convencemento de que os edís van ser absoltos e asegura que está a recibir o apoio e o ánimo dos composteláns ante a difícil situación na que se atopa o concello. Pero eu percibín no día de ayer e noutros días apoio tamén. E percibín ánimo, e percibín que en momentos difíciles, porque non vou a decir que sexan momentos favorables, pero logo percibo o apoio e o ánimo da xente na rúa. Eso é o importante, non? O rexedor volveu a remeter contra a oposición a que acusa de non pensar no interese da cidade. Nese sentido, Currás lamenta que PSOE e BNG falen dos problemas xudiciais, pero non do traballo que está a facer o goberno. E mira, a proba de que non lles interesa a cidade, o volvo a decir de novo. 2 millóns de investimento no día de ayer. De zonas importantes da cidade, de un centro sociocultural, investimentos con fondos europeos. A próxima semana prácticamente 2 millóns máis. Nin se refiren a elo. Por qué? Porque saben que se están facendo ben as cousas. O alcalde tamén foi preguntado por cales serán as medidas a adoptar se finalmente os 7 concelleiros son condenados a 9 anos de inhabilitación. Ángel Currás prefire falar de futuribles e asegura que non hai ningún plan B porque está convencido da inocencia dos seus compañeiros. Das reaccións do goberno local e do presidente do PPDG tras coñecerse o auto da Audiencia Provincial que xo falar hoxe o voceiro municipal do BNG, Rubén Cela, lamentou especialmente a atitude do presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, por blindar os concelleiros nos seus postos e obrigarlles os composteláns a ver como a metade do seu goberno se senta no banco dos acusados. Alberto Núñez Feijóo equivocouse ao manter nos seus postos os 7 concelleiros procesados no caso Adrián Varela e convertiuse así en cómplice do que está a pasar en Santiago. É o que di o voceiro municipal do BNG, que cree que o presidente da Xunta está lanzándolle aos cidadáns unha mensaxe de tolerancia ca corrupción. Este tipo de actuacións son as que en grande medida desde o noso punto de vista explican o descrédito social que para unha parte importante da cidadanía ten hoxe a actividade política e explican tamén en grande medida a desafección tan evidente que para un número tan importante de veciños e veciñas cada vez é maior cara as súas institucións e cara aos seus representantes. O concelleiro nacionalista cree que o auto da Audiencia Provincial bota por terra os argumentos de Alberto Núñez Feijóo, que chegou a asegurar no Parlamento que o informe do secretario municipal avalaba a decisión de pagarlle o abogado Adrián Varela. Rubén Cela tamén quixo saír ao paso das declaracións da tenente de alcalde Reyes Leis, que acusou a oposición da situación que se vive no concello. Pro voceiro do BNG son unhas palabras delirantes que se descualifican por si mesmas. Tampouco o PSOE lle gustou a reacción de Alberto Núñez Feijóo tras coñecerse o auto da Audiencia Provincial. Paco Reyes cree que unha vez máis o presidente do PPDG dá a calada por resposta ante os problemas do partido e de Santiago. O voceiro socialista tamén lamentou co goberno local que irá culpar a oposición da situación que se vive en Compostela. Nin o Partido Socialista é responsable de que 7 concelleiros estean non imputados, sino procesados, e, polo tanto, se vai abrir un xuízo oral por un presunto delito de prevaricación, porque, mire, que hai un auto da xuíza instructora, un informe da Fiscalía e agora un auto da Audiencia Provincial rexeitando o recurso destes membros da Xunta de Goberno do Partido Popular. Por lo tanto, a min resulta difícil pensar que nós sexamos os responsables. Críticas de BNG e PSOE as que quería responder o alcalde. Ángel Currás sostén que a oposición está intentando sacar rédito político do caso Adrián Varela e máis cando os seus partidos teñen situacións internas complicadas. Interesa algarada, lles interesa desestabilizar, lles interesa, bueno, pois sacar rédito político, especialmente nun momento electoral, non? Por tanto, eu non lle doi máis importancia, forma parte da estrategia que levan seguindo eles, que é unha estrategia personalista nun momento en que os dous grupos teñen unha situación moi delicada, non hai máis que ver as enquisas e a situación particular do Partido Socialista no Concello de Santiago tamén.
Eran declaracións do alcalde despois de reunirse no Pazo de Raxoi co presidente de AUGA, a Asociación de Autónomos de Galicia. No encontro falouse da colaboración entre as dúas partes para desenvolver un seminario sobre administración local dentro da Cátedra de Traballo Autónomo da Universidade de Santiago. O Concello de Santiago vai colaborar coa Asociación de Autónomos de Galicia nun seminario sobre administración local, no que tamén participarán outras administracións e a Facultade de Dereito da USC. Así se acordou na reunión que mantiveron esta mañá o presidente do colectivo, Lisardo Domínguez, e o alcalde de Compostelán, Ángel Currás. Este seminario, que posiblemente terá lugar no mes de xuño, abordaría, pois, entre outras cousas, a lei de emprendemento, abordaría a reforma da administración local e a licencia express. Nese sentido, bueno, pois estamos avanzando como podría ser isto, como podemos articular. Creo que é de sumo interés non solamente para os autónomos, sino tamén, por suposto, para os universitarios e, desde logo, para calquer persoa interesada en temas neste momento de emprendemento. Ademais, na reunión falouse da situación dos autónomos nestes tempos de crise. O presidente de AUGA explicou que nos últimos meses medrou o número de autónomos afiliados á Seguridade Social, pero non o suficiente para compensar a caída dos meses anteriores. Lisardo Domínguez explicou que o colectivo segue tendo moitas dificultades. A primeira, o acceso ao crédito. Santiago é un concello dinámico que realmente aposta polo emprendemento e pola defensa do colectivo autónomo, pero, bueno, non nos podemos despistar nin convencernos de que con eses brotes verdes que xa anunciaron desde aí fai moito tempo que vai todo a arreglarse. Sigue faltando crédito, sobre todo o acceso á financiación. Si hai crédito, pero para grandes empresas, para as familias, para as pymes e para os autónomos, seguimos queixándonos que non chega. Por certo, que o Concello tamén vai colaborar coa Cámara de Comercio na posta en marcha dun programa de dinamización e fomento do espírito emprendedor no ámbito educativo. Así se recolle nun acordo que asinaron a concelleira de Economía, Reyes Leís, e o presidente da entidade cameral, Jesús Asorei. As xornadas vanse desenvolver nos colexios e institutos de Santiago con alumnos de educación secundaria e formación profesional. Máis cousas, o PSOE non se cree os datos que ven de facer públicos o Chus sobre as listas de espera do primeiro trimestre do ano. O voceiro socialista cre que as cifras que falan dunha reducción do tempo da agarda do 2% para as intervencións cirúrxicas están maquilladas. Ademais, os socialistas amosaron a súa preocupación polo futuro do plan director do clínico. O PSOE cualifica de sorprendentes os datos das listas de espera no Chus que a xerencia do complexo facía públicos hai unha semana, e que as cifras falan dunha reducción do tempo de agarda para intervencións cirúrxicas do 2%, pero dun aumento do 10% no número de doentes que están esperando para ser operados. Algo semellante, explica Paco Reyes, acontece no caso das consultas e das probas diagnósticas. O voceiro do PSOE cree que se están maquillando os datos. Doutras veces, o que fan é que van prorrateando e os van compartimentando. Entón, contan por unha banda o tempo de espera para a consulta, por outra banda o tempo de espera en que se transfire o doente de primaria especializada, por outra o tempo de espera para as probas diagnósticas, pero non se fai o tempo de espera conxunto. Polo tanto, tamén está publicado que se entende que probablemente o tempo de espera poda ser facilmente o dobre. Ademais, o PSOE advirte que non se poden coñecer os datos de actividade do Chus porque leva 13 anos sen publicar unha memoria e o Sergas fai o mesmo desde 2009. Por iso, os socialistas pedirán no Parlamento que se fagan públicas as cifras reais. A deputada Carmen Acuña tamén se vai interesar polos recortes en materia de saúde mental. Nun momento de crisis en que aumenta a demanda deste tipo de patoloxías, temos máis demanda de atención en saúde mental, o que non se entende que se incrementen os recortes cando ao mesmo tempo que se incrementa a demanda. E ademais, porque a nosa comunidade autónoma ten unha peculiaridade, triste peculiaridade, que é a de liderar as cifras de suicidios. O PSOE preguntará polo anuncio do peche de 20 camas de agudos no Hospital Gil Casares porque teme que sexa unha clausura definitiva. As informacións que os sindicatos lles facilitan aos socialistas falan da intención de reconvertir este centro nun hospital de crónicos, un servizo que, segundo o plan director do Chus, ia estar no clínico. O PSOE pregúntase que pasaría entón cas consultas que se prestan actualmente no Gil Casares.
E hoxe chegan os bons datos dende o aeroporto. En abril, o número de usuarios de Lavacolla medrou un 6,3% con respecto ao mesmo mes do ano pasado. É o primeiro aumento despois de 25 meses seguidos de perda de pasaxeiros. Segundo os datos de AENA, case 192.000 pasaxeiros pasaron en abril por Lavacolla. Deles, preto de 41.000 viaxaron en traxectos internacionais. Nesta boa evolución ten moito que ver a Semana Santa, que o ano pasado cadrara en marzo. Aínda así, o aeroporto de Santiago seguen sen irlle tan ben as cousas como o da Coruña, que medrou por sexto mes consecutivo e fixo nun 34,5%. Deste xeito, Alvedro superou os 80.000 usuarios. En canto ao aeroporto de Vigo, rexistrou un 2,3% de usuarios menos que en abril do ano pasado. E contámoslles tamén que a ONCE lle vai dedicar o seu cupón diario do próximo día 13, o 8º centenario da peregrinación de San Francisco de Asís a Santiago. A organización vai editar 5,5 millóns de exemplares do boleto ca Catedral de Santiago e co Monumento a San Francisco. O cupón foi presentado hoxe no Hotel Monumento San Francisco. O delegado da ONCE en Galicia, Manuel Martínez Pan, destacou a implicación da entidade na difusión do patrimonio e a cultura de Galicia e comprometeuse a traballar xunto coa Xunta para outras colaboracións previstas para este ano. Nesta liña, a directora de Turismo de Galicia lembrou o apoio da ONCE con cupóns dedicados ao termalismo o Camiño de Santiago e enmarcou esta colaboración no proxecto de difusión a nivel nacional das actividades relacionadas co ano franciscano. Nava Castro apostou por estimular a participación do sector privado na promoción deste tipo de citas. O acto de presentación do cupón tamén asistiron o responsable da provincia franciscana de Santiago, Frei José Antonio Castiñeira, e a concelleira de Turismo Reyes Leis. E como cada ano, a cadea de supermercados Gadis vaise sumar á celebración do Día das Letras Galegas e vaino facer de dous xeitos, repartindo máis de 2 millóns de bolsas cun texto do autor homenaxeado este ano e agasallando os seus clientes cun libro. É xa unha tradición que Gadis comemore deste xeito o Día das Letras. Para as bolsas da compra, a empresa elixiu uns versos do poema Esmeralda, de Xosé María Díaz Castro. O director de comunicación de Gadisa, José Luis Fernández Astrai, explicou que deste xeito as bolsas vanse converter no soporte cultural que lle chegue a obra do poeta a milleiros de familias galegas. Ademais, a empresa editará 25.000 exemplares da obra Eu non canto por cantar, de Manuel Rico e Antón Santamarina, que recompila cancións da cultura popular galega nun único libro inédito ata o momento. O volume repartirase de xeito gratuito entre os clientes dende o 16 de maio e ata fin de existencias. Como xa saben, o autor o que este ano se lle dedicou o Día das Letras é Xosé María Díaz Castro. Se queren coñecer un pouco máis da súa obra, teñen que facerse cun libro escrito polo deán da Catedral, Segundo Pérez. O volume está editado polo Instituto Teolóxico Compostelán e foi presentado onte no Consello da Cultura Galega. Na presentación, Segundo Pérez estivo arroupado polo presidente do Consello da Cultura Galega, Ramón Villares, e polo investigador do Centro Ramón Piñeiro, Ramón López Vázquez. O deán da Catedral é un profundo coñecedor da obra de Díaz Castro porque compartiu con el algúns momentos da súa vida e que o autor homenaxeado no 17 de maio non chegou a ordearse, pero estudou no Seminario de Mondoñedo, igual que Segundo Pérez. No libro A ferida da beleza en Nimbos, de Xosé María Díaz Castro, o deán da Catedral descubre claves religiosas na obra e profundiza na personalidade do autor e no tempo que lle tocou vivir. Un dos capítulos está dedicado á cidade de Santiago e ao fenómeno xacobeo e á influencia que puideron ter na traxectoria vital e poética de Díaz Castro. E mentres na igrexa da Universidade, Elena Villar Janeiro presentaba o seu último poemario, Remontar o río. A autora asegura que esta obra recolle a expresión máis depurada da súa escrita. É este un singular poemario, mesmo xa pola súa forma. Trátase de 12 metros de papel dobrados a man a xeito de acordeón, coas ilustracións da artista plástica Luz Darriba, unha obra de arte da que se tiraron só 500 exemplares numerados. Elena Villar Janeiro explica que o libro naceu dunha recente viaxe súa polo centro de Europa na que percorreu o río Danubio a contracorrente entre Budapest e Linz. Na presentación do poemario moi concurrida participaron, ademais de Elena Villar Janeiro, a ilustradora Luz Darriba, a escritora luguesa Marica Campo, a xornalista María Solar e o vicerreitor da USC, Francisco Durán. Tempo xa para repasarmos a nosa axenda cultural.
Imos ver tamén que nos depara o tempo nos vindeiros días, contanoslo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha fronte moi desfeita afectaralle mañá a Galicia, deixando os ceos moi anubrados con precipitacións febles. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas baixarán. Os ventos serán frouxos do oeste. Pro domingo agárdanse bancos de néboa matinais no interior que darán paso a ceos alternando nubes e claros. As temperaturas baixarán e os ventos serán frouxos do norte. No luns, os ceos presentarán intervalos anubrados e as temperaturas irán en lixeiro descenso. Os ventos soprarán do noroeste, frouxos en xeral. Mañá en Santiago teremos ceos con nubes altas e ventos frouxos do suroeste pola mañá e do oeste pola tarde. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas baixarán ata os 17 graus. No domingo teremos ceos con alternancia de nubes e claros e ventos frouxos do norte. As temperaturas mínimas baixarán de xeito notable, pero as máximas subirán lixeiramente. Pro luns agárdanse ceos con alternancia de nubes e claros e ventos frouxos do nordés pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas volverán baixar. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ata aquí chegaron as novas, xa saben que poden seguir pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos regresamos o luns a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.